O Foro Cidadán polo Ferrocarril continúa denunciando a deficitaria comunicación por tren das comarcas de Ferrolterra, Eume e Ortegal, excluídas, sinalan, do proceso de modernización do transporte ferroviario. Esta mañá reclamaron máis frecuencias e mellores servizos no traxecto entre Ferrol e A Coruña, nunha viaxe reivindicativa que os levou ata Ponte de Eume. Piden máis frecuencias, menos tempo de viaxe e horarios que se acomoden ás necesidades dos usuarios. Daquela o tren volvería a ser unha opción válida de transporte para os veciños de Ferrolterra e un elemento clave na dinamización da comarca. Canto máis xentes utilicemos ese servicio e máis oferta teñamos, en mellores condiciones estaremos para non quedar fora dos investimentos que hai que facer nos próximos anos, porque senón perderemos décadas. Tamén pedimos que a Xunta de Galicia pida as transferencias do que as cercanías, pero tamén, nese caso, que o Goberno do Estado teña que sufragar os gastos, de momento, como fixo con outras autonomías, de modernizar o que é o transporte tamén, os medios, verdad, para vir os trenes e demais. O Foro Cidadán polo Ferrocarril reivindica un tren do século XXI que rescate a comarca do illamento. Esta semana sumou o apoio dos alcaldes da Mancomunidade de Concellos da comarca de Ferrol. O tren é deficitario ou non existe, no noso caso non temos ningunha parada e, desde logo, apoiar esta reivindicación, pero que xa é a nosa dende fai moitos anos. Reiteramos novamente a necesidade de que a veciñanza da comarca de Ferrolterra e tamén das comarriñas betanceiras estén comunicadas coa Coruña e a partir de aí co resto do territorio galego e de España cunha conexión que sea acorde ao século XXI e non como a que temos agora, que está prácticamente como se inaugurou hai agora máis de 100 anos. Despois de se concentraren no apeadoiro de Ponte de Eume, camiñaron ata o Concello para dar lectura ao manifesto. O foro prepara unha gran manifestación polo dereito ao tren pro próximo 30 de novembro.